tardes. Boas tardes. A verdade é que eu non sei moi ben que fago aquí. En serio, Cando o noso profesor veu coa lería esta dos monólogos, eu pensei, pero isto para que? Para que serve? Intentou explicalo. Eu sigo sen sabelo. Bueno, pero non é nada novo. En realidade, non sei para que serven ningunha das materias que temos no INSTI. As cousas que nos ensinan non serven para a vida real. Seguro que isto é un complot para botarnos da casa ben cedo. E despois dinos Akiro de veña, que xa queda pouco para as vacacións do verán, que máis ben parecen a liberdade condicional. A ver, eu vou ao supermercado e non vou facer unha ecuación cúbica polo método de Ruffini multiplicado polos factores primos de 47 para saber cantas moedas necesito para pagar un cama 97 euros. Iso é como estudar arquitectura e despois pasar a vida montando legos. Para que quero facer matemáticas se temos a calculadora? Témolo todo aquí. Todo aquí. A ver, decidime unha operación. 700 por 9,9. Vale, a ver. Que mono gatiño. Vos que preferides, os gatos ou os cans? Sí, xa non sei por onde ia. Pois iso. E cando lle dicimos ao profesor eu non quero aprender estas cousas que non serven para nada. El respóndenos. E o que che queda? E o que che queda? E o que che queda? Nese momento, pensas que teu futuro non será na casa dun millonario xogando videoxogos. E o que che queda? Pois nada. Outra cousa que non entendo. E o que che queda? O que non me queda, máis ben. Non me queda tempo libre, non me quedan ganas de vivir, non me quedan sonos, aspiracións, e por qué? Porque perdo a vida estudando cousas como historia. Historia? Para que aprender cousas que pasaron hai séculos? A min que me importa quen morreu a 7 de maio de 1821 ás 10:37 da mañán? O presente é o que me preocupa, que vou ser eu o que morra, que aburrimento. Somos nenos, piedade. Pero claro, e o que che queda? Xeografía. Para que aprender capitais imposibles? Uzbekistán, Kazajistán, Azerbaixán, para que están? Para que están nos libros de texto? Se para cando termine de aprendelas xa estarán aneixonadas a Rusia ou aos Estados Unidos. Eu xa sei que Macedonia son froitas mesturadas e que Madagascar é unha película. Punto. Non preciso máis? Non. Non preciso saber onde están os países. Para movernos polo mundo temos Google Maps. A ver, decidime un sitio. Sebastopol. Vale, a ver. Estáme escribindo o meu bro. Envía cada cousa, mirade, por Deus. Sí, perdín o fío outra vez. Pois iso, que de tantas horas sentada eu xa non sei onde remata a cadeira e comeza meu cu. Galexo plurilingüe, inglés, galego e castelán, falado e escrito. Para que? Google Translate. Se como eu iPhone 17 Pro Max Ultra con laranxa cósmico de 6.000 gigas, podo falar cantonés cun chinés no centro de Paraquestán. Música. Se as ventas están xa todas rotas de tantos pitidos de frauta. Se polo menos tivésemos algunha asignatura para comprender o que canta Bad Bunny, ou unha clase de economía real. Como facerse rico en YouTube? Como invertir sabiamente a paga do domingo no Fortnite? Como abrir conta en Andorra? Onde queira que estea Andorra, porque... Iso sí sería útil. Ou clases de botar a sexta. Buah! Iso sería un soño feito realidade, neno. De 10 a 14, con breve recreo para masaxe en gravidade cero. O insti dos meus soños. Eu xa lle dixen a meu pai. Eu non volvo a cole. Estou a perder o meu valiosísimo tempo. Se ti podes traballar dende a casa, bueno, dende o gym ou dende o bar, eu podo telestudar xogando a Play. Pero xa me dixo, non, dixo nada, ti vas e que fagan de ti unha persoa de proveito. Eu xa lle dixen, ben, xa veremos cando te meta na residencia da esquina. É o que che queda. Moitas grazas, boas noites. Agardade, que facemos unha selfie. Thank you.